románico de noso, o de todos os estradenses que hoxe en día damos sentido e sensibilidade ás nosas 51 parroquias, é, sen lugar a dúbidas, a arte que mellor nos define, como estradenses e como galegos. Dicía don Ramón Otero Pedrallo que as parroquias significan moito, significan todo, son a nosa familia, porque veñen dos clans dos antigos celtas, porque a ermida, ou igrexa, florece sobre o lugar onde se erguía o castro, axexador de horizontes. E falando da nosa vila, dicía o patriarca das nosas letras: quizais non haxa en Galicia exemplo tan elocuente de pobo nado no cruce de camiños como o que leva o seu nome latino e galego de camiño, a estrada. San Lourenzo do Ouzande, San Miguel de Moreira, San Estevo de Oca e San Martiño de Riobó. O máis interesante da Áxida é o seu aleiro con chafrán enfeitado con bolas, sostido por unha magnífica e variada colección de canzorriños moi choqueiros. En riba da seteira, escorado un pouco á esquerda, distinguimos o escudo do Marqués de Santa Cruz, que tivo, durante moito tempo, a prebenda de presentar crego. No interior da Áxida hai dous arcos, un triunfal e outro perpiaño. O capitel meridional presenta unha loita de leóns. O león simboliza a forza, o poder e a majestade. A lenda di que os cachorros de león nacen mortos, pero aos 3 días resucitan cando o león pai lles insufra o alento. Por iso, na simboloxía cristiá, o león asocias a Cristo. A Biblia dalle a Cristo o apelativo de León de Xudea. No medio das columnas, presidindo a cabeceira, está o patrón da Ouzande, San Lourenzo. Aí ven San Lourenzo co seu calderiño penzo. O nome da freguesía de Moreira, Morera, ven, quizáis, das moras, moi abundantes nas silveiras desta parroquia, aínda que non podemos esquecermos de que os lugares onde vivían os protagonistas dos nosos contos infantís, os mouros, eran chamados morerías. Pertenceu esta igrexa ao mosteiro beneditino de San Martiño Pinario, pasando posteriormente á Coroa. San Miguel posúe no beirado da Áxida unha boa fileira de canzorros historiados que presentan como novidade o ter decorado no espacio que queda libre entre eles flores estreladas de 6 puntas cun botón central inscrita nun círculo que están a lembrarnos as do pórtico das praterías. Da igrexa de San Miguel sobresae, por riba de todo, a beleza e orixinalidade dos seus engallolantes capiteis, descritos e interpretados perfectamente por Constantino Neira Baloira na Compostelanum. Estes frescos, pintados polo mestre Frameán, representan unha pasaxe da vida de Xesucristo, o lavatorio dos pés. A similitude das formas, cores e tema traenos á mente as pinturas descubertas en Santiago de Tabirós en xaneiro de 1998. San Estevo de Oca sempre estivo eclisada polo Pazo, pero hoxe non imos falar do noso Versalles galego. A nosa única protagonista é unha xoia, unha miudete inesquecible, de visita obrigada para todos os aficionados á arte que mellor nos define. Permítame roubarlle estes versos de louvanza ao Pazo. San Estevo ben o merece. Cando na igrexa de Oca a tardiño o sol fachea,
parece un navío de ouro co pé da costa fondea. No testeiro da nave destaca unha fermosa cruz cumial de San Andrés de Lazos. Os capiteis de San Estevo están enfeitados de forma sinxela con motivos vexetais de follas e pomas. Unha imposta embelecida con arquiños semicirculares prolóngase por todo o presbiterio. A última igrexa, dentro do grupo do que estamos a falar, está en Riobó, o Riobou dos textos medievais. San Martiño é a única igrexa de ábsida semicircular da nosa comarca que conserva un anaco da fachada originaria románica. A igrexa foi construída, ao igual que San Lourenzo, San Miguel e San Estevo, ao redor do ano do Señor de 1171. O aleiro está sostido por unha ringleira de canzorriños, unha boa mostra dos motivos da simbioloxía románica. A ventá románica está ocultada no interior da ábsida por un inimigo da nosa arte románica, o retablo. Este retablo foi contratado por Juan Antonio del Río, párroco de Remesares de Riobó, o 28 de febreiro de 1744, por 1.800 reais. As obras realizounas o escultor e retablista de Santiago Luís Parcero, o mesmo que fixo o retablo da capela do Pazo de Oca, con imaxes do célebre José Gambino. Os arcos son de medio punto e descansan sobre 4 columnas adosadas sitas nun podio que percorre o interior do presbiterio. Santiago de Tabeirós, Santa María de Frades, San Miguel de Castro, Santo Tomé de Ancorados, Santa Mariña de Barcala e Santa María de Loimil. A antiga xurisdición de Tabeirós ven dos tempos do rei suevo Miro, no século VI, e xa aparece citada no Cronicón iriense como pertencente á diócese de Iria. O máis salientable desta igrexa, construída no terceiro cuarto do século XII, é a súa boa e variada colección de canzorros que locen no beirado dos muros da ábsida. Ao retirar o retablo apareceu unha pedra que podería pertencer á ara orixinal románica e uns frescos. Estamos diante dunha grandiosa, orixinal e fermosa igrexa románica rural construída no ano 1171. O nome de Fratibus foi o derradeiro agasallo deixado por unha comunidade de frades. A súa fachada principal, de orientación occidental, ten unha porta de arco semicircular.
Estamos diante dunha nave moi amplia, dividida en 3 tramos por 3 arcos faixóns de directriz peraltada. No interior da ábsida hai 2 arcos, un triunfal e outro faixón. Santa María preséntanos como feito diferencial o ter distinta directriz nos arcos da nave e do presbiterio. Os primeiros son de directriz apuntada, namentres os arcos da ábsida son de directriz semicircular. San Miguel de Castro é un imponente mirador natural dende o que podemos ver aos protagonistas da nosa historia medieval que non entran, hoxe en día, na demarcación do noso concello. O Pico Sagro, o Mosteiro de San Xoán da Cova e o Castelo de Cira. Paraxes estes aos que lle dedicou os seus versos Avelina Valladares Núñez, a cantora da Ulla. Que moito pois talaben os poetas e viaxeiros terriña cobizada polo pico sagrado coronada con soberbios palacios de arredor. A fachada principal desta igrexa, construída no derradeiro tercio do século XII, está formada por unha portada de arco semicircular. No centro da fachada oriental da ábsida ábrese unha sinxela e fermosa ventá con seteira. A ábsida vai cuberta cunha bóveda de canón apuntado de sillares ata os riles e de cascallo o resto. Os capiteis son todos vexetais. A fachada principal desta igrexa, totalmente reconstruída, é moi orixinal. No tramo central da ábsida ábrese unha ventá con dobre arquivolta semicircular e con chambrana de bolas. Santa María de Loimil, construída no ano 1171, consta de 3 fachadas románicas. No exterior admiramos 2 boas testemuñas de cruces cumiais. San Pedro de Ancorados e San Xurxo de Codeseda. San Pedro pertenceu á fundación que os terciarios regulares franciscanos tiñan no convento de Santa María Nova. O tímpano vai con dobre lumieira e está esculpido con labor de lacería. A ábsida pentagonal procede dun decágono regular, internamente ten unha arquería cega. Orixinariamente tivo 5 ventás románicas, unha en cada plano, das que soamente se conservan as 3 dos planos máis setentrionais. O arco triunfal derrubouse para gañar altura, consérvanse os fustes das columnas, as bases están medio soterradas e os capiteis foron picados.
freguesía de San Xurxo de Codeseda é das máis antigas da comarca de Tabirós. A igrexa é o único que queda do cenobio de monxas, é dunha nave reedificada e ten unha fermosa ábsida poligonal completa, procedente dun decágono regular. Nos 5 tramos da ábsida hai 5 ventás, unha en cada tramo, con arquivolta tórica semicircular de fino xadrezado. Dentro da igrexa, a cabeceira está unida á nave por un arco triunfal de medio punto, lixeiramente peraltado, e por outro arco paralelo faixón. A cuberta, no tramo recto da capela maior, é unha bóveda de canón. O tramo pentagonal cúbrese con bóveda de forno, nervada, apoiada en 6 columniñas sitas nos ángulos. As columnas son de fuste monolítico. Os capiteis están fermoseados con motivos vexetais de follas. San Estevo de Lagartóns, San Xoán de Santeles, San Cristovo de Remesar, San Xurxo de Bea, San Andrés de Bea e San Pedro de Oraza. No presbiterio desta igrexa sobresae pola súa beleza e orixinalidade temática o capitel setentrional que nos amosa un raposo que ven de pillar unha galiña. Seguramente viría do verdor cinguido da outra beira do Liñares tras cruzar a Ponte Vella. San Xoán de Santeles, construída a finais do século XII, conserva do románico a súa portada de 2 arquivoltas e 2 pares de columnas. Os arquiños, superpostos na arquivolta exterior, remítennos ás creacións mateanas. O tímpano é de circos entrecruzados. San Cristovo ven de sufrir un incendio que provocou a destrucción total do retablo e de todas as imaxes. Salvouse das lapas a estrutura de pedra da igrexa. San Cristovo, de finais do século XII, conserva da súa primitiva orixe románica a portada. E o sol agoniante ven a encravarse na cruz, abrindo os marelos brazos como o Salvador Xesús. A única testemuña do románico de San Xurxo é a súa orixinal pía bautismal.
de Bea, terra fértil de abondosas producións agrícolas e de boa xente, como canta o dito popular, xente de Bea, deusa Dea. Perviven do seu pasado medieval uns canzorriños e un contraforte. A pesares da fachada barroca, os muros de separación das tres naves conservan casi intacta a súa obra orixinal do século X. A Torre de Guimarães é o monumento civil máis representativo da nosa Idade Media. Forma parte do noso pasado, da nosa memoria colectiva, do noso patrimonio histórico-artístico, do escudo do Concello da Estrada. As parroquias do Concello da Estrada son, falando en termos industriais, as máis grandes fábricas de arte románico de Galicia, e este legado témolo que aproveitar.